individual, lógicamente. Claro. La tecnología cambió, los vídeos cambió, claro, y eso no es comparable. Yo me he hecho con la patria de hoy, yo filmé miles de libros, centros de libros. O la patria di oggi intende la pulire. Quando non intende nulla, pronto io a ora, e poi se non regolo seguito. È a dire che intende la bambina, ma claro, intende perché hai temi che sono più sensibili, o canzino, o calcare a candida d'epoca, o pacino. Tambè un problema di show, eso. Però ainda una cosa difficile, socialmente difficile, il problema del caseiro, il problema della terra, che un nello che umilla, che insulta, queste cose también las comprendo. Yo creo que la pregunta es por otro lado. ¿Cómo Balbino, cómo se sentía de aquella época de los peces? ¿Cómo Balbino vería lo que hay hoy? Si lo que Balbino quería de aquella es lo que hay hoy, o ainda no llegó pues, para la cosa. Balbino no quería nada. Balbino quería vivir mejor, pero no me imaginaba cómo podría ir al mundo. Menos siendo un rapaz. Lo que quería emigrar como el Mao, para comer pan trigo, como voy a hacer todos los días. Una pedra tiró de alguien, ¿no? O sea, que sí, que sí que se nos sabe. Claro, si veo que vería ahora que, o que él pensaba de aquella, como tenía que ser, si realmente se alcanzara. Sí. Oye, o inda, oye, Balbino pensaría que sigue habiendo ciertas injusticias. No, evidentemente, mira, si quieres ponerme un Balbino, yo fui un Balbino. Non gli tiro una pedra a ninguém, non mi faccio, non fuisci da... Eso non è nada. Però quando la vita sociale, a scuola, a iglesia, o trabajo, sì, io fui un Balbino, fui un Balbino. De certa manera, tenia 12 anni, è un rapaz che io descrivo, e son io. Non son io na anécdota, non son io, non fuisci da casa, non son io do casero, pa tiña terra da seu, non moita, pero tiña terra... Non son io todo o que pasou, però son io no ambiente social, a scuola, todas esas cosas, a relación dos pais cos fillos, non son eu na xeografía, incluso había un río, todas as cosas si son. É que podo contarse que eu estou máis conforme con, inda que xa non son un rapaz, estou máis conforme con o que acontece hoxe que coa vida aquela miserable, atrasada, pobrísima, sin futuro, e incluso por encima de todo eso represiva que había daquela. Non todo está resolto, non todo foi por onde, ao mellor, moitas cousas debían ir, pero a vida é moi distinta, a vida é moito mellor, e a vida é outra cousa. Aquí en todos lados, non solamente aquí, en todas partes, era mala, en esa condición, mala era a que era, de acordo con que había na época, non? Eu hoxe vexo que todavía hai balbinos que emigran. Os albinos que emigran hoxe, se emigran máis preparados. Hoxe emigran por nosotros, técnicos. Sí. Gracias. A ver, que me permite outra pregunta? Sí, a ver. Eu, a ver, o balbino, se pensamos no balbino galego, pois, efectivamente, hai balbinos preparados que ainda teñen que emigrar por falta de traballo, de desenvolvemento do país, pero cando vin a adaptación que fixeron ao teatro da memoria das memorias do menos a de xa obra, de Cándido Bazón ando moi chegou de Suiza ven para aquí, ven, porque a veces non vai a cosas que non foi unha masilla viste a obra de Cándido Bazón chegou de Suiza antes, representou a obra en Brasil en Río, en São Paulo e tamén en Buenos Aires e gustei moito de que el reivindica a figura do neno Balbino, que pode ser un neno que agora mesmo hai en África. Quero dicir, hai Balbinos hoxe en día, por desgracia, claro que hai, e é esa universalidade do neno que me encantou da adaptación de Cándido Bazón, que lle dá a dimensión universal do Balbino. Non hai Balbinos aquí en Galicia, pero si os hai aquí na Galicia profunda ainda hai algún Balbino, algún rapaz de buscar aquí libros para levar, conste que esta biblioteca é rato que se lee aquí, levar libros para casa. En poucos anos temos máis de 13.000 préstamos de libros a domicilio, 13.000 préstamos aquí. Bueno, pois é unha rapaz da vida aquí, bueno, vou me levo este porque mentras atendo a vaca, que me poño o pastor, que é cosa electrífica, mentras me tapasta a vaca, eu podo ler no libro, e hai aproximacións parecidas, semellanzas, ou Balbino, pero non. É outra cousa, pero hai lugares na Galicia profunda, pola montaña, ainda hai moita semellanza con certos Balbinos. Xa non comerán pan de millo, porque era millo máis difícil que o trigo. Todo iso, o trigo é máis trampa, xa fa. Pero hai moitas cousas, máis.
moitas cosas que se perdían. E de feito, recordando. Ora, fora de Galicia, bueno, xa hai velvinos, en África, en Asia, en moitas zonas de España, incluso, que non, sempre Galicia, hai velvinos e velvinas. Hai unha nena en Ponte Cerso que vai a venir a presentar, como se eu son velvina, porque ten non solamente os nenos, e non rapaz, pero é válido para as nenas. Posiblemente máis explotadas e máis burladas ainda que os nenos. De manera que... Había máis? Non imos a lá, pero... Vamos a ver.